Xo dicía Groucho Marx. Por que lle chaman amor cando queren dicir sexo? Chamemos as cousas polo seu nome. Eu quero sexo. Homes. Homes. O amor é un mal necesario. O amor non é precisamente unha festa, case sempre sai mal. Pero, por que nos empeñamos en enamorarnos? Porque, como digo, o amor é un mal necesario. Necesario para cada lo que realmente buscamos. Cariño, comprensión, apoio. Estabilidade, equilibrio. Declaración conxunta da renda. Sexo. Exacto, todo iso. Amor con amor se paga. Non quería sacar o tema do diñeiro, pero sí, está moi relacionado co amor. O diñeiro está moi relacionado con todo. ¡Sexo! ¡Por fin! Toda semana esperando por él y ya está aquí. ¡Ven! Que Nada, algo privado. Sebas, ti para mí non tes vida privada, es como os de Gran Hermano, pero sen cobrar. Pues esta vez sí que teño vida privada, sabes? Métodos comprobados e nunca antes revelados para atraer as mulleres máis fermosas coa eficacia dun sistema científico. Seviñas, non sei se rir ou chorar. É un curso para ligar. Por fascículos. Xa vexo que é un curso para ligar, sí. Isto é un timo, Sebas, faime caso, eu son un experto. Isto paga pena, Na propaganda aseguran que ao final do curso mollas. Sebas, están entrando ganas de chorar. Este curso foi comprobado a nivel mundial. É auténtico método científico. Mira. Primeira lección. Como buscar a parella xeitada. E trae diagramas e todo. Sebas, non se pode aprender a ligar. É algo que ou tes ou non tes, e ti non o tes. Eu, en cambio, teño demais, por exemplo. Pero, claro, é o injusto deste mundo, que está moi mal repartido. Todo se pode aprender, Fran. O que pasa é que hai que estudar. Pero, claro, que che vou explicar a ti do que é estudar? Sebas, eu diso xa nacín aprendido. Ah, claro. Aprendidísimo, Coma con Lu. Perdíchelo cu por ela, pero como xa naceras aprendido. O de Lu é distinto, Por que? Pois porque... Porque o día que atopa a resposta vas te cagar, Un día voume fartar e xa verás. Xa estou aquí, entrei sen chamar. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir. 1001 días para descubrir. Sempre mellor sen contigo alrededor. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar. Con tantas voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Levo media hora chamando time para que me axudes coas bolsas da compra, Diego. Estás xordo ou que? Eu non escoitei nada, debe estar escarallado outra vez o telefoniño. Tamén para 4 bolsiñas que traes? Tamén para 4 pisos que hai que subir sen ascensor. Sí. Vai haber que facer algo con ese ascensor. Sí. Vai haber que colgar o tipo que é presidente da comunidade desde hai 6 anos. Vai a ti. 6 anos de xestión ao fronte do edificio. Non todo o mundo pode presumir de estar tanto tempo nun cargo de responsabilidade como este, Ana. Oh, sí, Diego. Só podes presumir ti e 2 ou 3 ditadores africanos. Ainda terás máis que dicir, tiñas que estar orgullosa. Orgullosa de que? Nestes anos non fixeches absolutamente nada, Diego. Se o presidente porque nunca se presentou ninguén máis que a ti. Porque a xente sabe a responsabilidade que supón. Ademais, con respecto ao asunto do ascensor, debes saber que a problemática relacionada cos ascensores é moi conflictiva e a xurisprudencia das audiencias provinciais non é unánime ao respecto. Traducción. Unha vez fixeches unha xestión para amañalo. Non saiu ben e deixáchelo estar por la cazán. A xestión dunha comunidade de propietarios necesita método, orde, protocolo e as cousas levan o seu tempo.
Estou traballando no asunto do ascensor, pero non é precisamente doado. Os veciños do primeiro aínda lles entra auga polo desaugadoiro do edificio. Tamén estás traballando niso? Non, porque non presentaron un informe por escrito detallando o caso. Hai 2 semanas que os da empresa de limpeza non limpan os cristais. Temos lámpadas fundidas nas escaleiras. Vale, esquecín algunhas cousiñas, pero ninguén é perfecto. Está ben que o digas ti, Dieguiño, pero se segues así de imperfecto, calquera día os veciños botásenos en riba. Pero, Ana, que equivocadiña estás. O meu cargo, querida, confíreme certa impunidade. Diego, é o presidente da comunidade de veciños, así que preside dunha vez. Se tes algunha queixa, pásama por escrito. Quérelo por duplicado ou por triplicado? Vale, estudarei as túas propostas e farei o que poida. Ei, nena. Si, ti. Estás soa. Nena, mírame os ollos. Queres probar algo bo? Algo realmente bo? Pero que riquiña é, Sebas? É que estaba ensaiando, xa sabes. Non sei, que teño que saber. Eu só te vexo diante do maniquín preguntándolle se quere algo bo. Que, por certo, leva a miña roupa. Sin comentarios. Como acabei cos meus anos de frustración sexual? Sebas, non pode ser. Estás facendo un curso para ligar? É un curso que estou seguindo para acadar unha mellora a hora de establecer relacións afectivas para... Para ligar. E iso que facías é o que aconsellan para chegarse a unha tía. Si, é que o curso di que, ademais das técnicas enerxéticas, é moi bo ter un certo aire misterioso, duro e seductor. É moi bo o curso, a que sí? Non sei, depende. Se o curso é para ligar cun rabaño de ovellas, igual non é bo. Igual é maravilloso. O mellor non o estou facendo ben. Pero aí trae máis técnicas. Casos reais. Case nunca puiden sair cunha muller. E cando puiden, custoume moitos cartos. Sen comentarios. Este curso está avalado polos máis grandes seductores contemporáneos. Sí, pajares é exceso. Atención todos, xa podedes saudar o businessman do ano. Eu non quero nin saber a que pobre miña xoia vas endear desta vez. Nada de miña xoia, É un home adulto, é abogado, ollo. Desde cando esa xente quere ter negocios contigo, Fran? Pois desde que teño que esa xente anda buscando. Mirade, coñecín a un tipo nunha tenda de tebeos de segunda man. Estaba pelexando cun rapaz de 14 anos por un cómic de Spiderman e acabou chorando. Ala, pobre neno. Vaya miserable. Non, o que acabou chorando foi o tipo. O rapaz quitoulle dos fuciños así e vino claro. Ese tipo é unha mina. Un adulto que lle gustan os cómics de Superman. Non, Fran, non é unha mina, é un friki. É o que podemos chamar un adulto obsesionado polos fetiches, as rarezas. Un friki. Sí, pero que está podre de cartos. E contoume que leva anos buscando un obxeto que para él é valiosísimo. Un boneco orixinal da primeira tempada de Mazinger Z. Mazinger Z! Oi, que de busos! A mí, sobre todo, gustábame Afrodita, que tiña unhas cacho. Ata Mazinger Z tiña moza. E o mellor é que eu sei quen ten un boneco deses. Un tipo que coñece un tipo, que coñece outro tipo, que bla, bla, bla. Non, moito mellor, o irmán pequeno de Nuria. Oi. Creo que desta vez te vas superar, Valle quitar un xoguete a un neno que ademais é o irmán da túa moza para sacar uns cartos. A ver, dito así... Increíble, Fran. É unha obra mestra da falta de vergonza, de ética e de escrúpulos. Conseguiche o meu, agora sí que tocache fondo. Non yo vou quitar. Vou yo cambiar por outro boneco e todos contentos. Pois se é así. Veña, ten 3 anos, non se vai nin decatar. E Nuria que vai dicir de todo isto? Nuria non vai dicir nada, porque está moi concentrada nos exames como para pensar en Mazinger Z. E B, non vai dicir nada, porque non lle vou dicir nada. Segue superándose. É que non ten límite. Por ela, a ela non lle gustan moito os meus negocios. Pois mirala ti, é a túa moza. Para que quere un neno ou un xoguete vello, Co que lle vou mercar eu vai estar moito mellor. E ademais, se soubese que é malo pro neno ou para ela, non o faría. O último que quero é facerlle mal a ela. Que frase, O último que quero é facerlle mal a ela.
O curioso é que cando estaba Toliño por ti, pasaba de todo. Mesmo aproveitaba calquera ocasión para burlarse de ti. Acórdastelo. Pois a verdade é que nin me acordaba. Ai! Actitude de relaxamento e seguridade. Crear e proxectar unha aura carismática que magnetice as mulleres. ¡Funciona! ¡Ai, Fran! Vai por aí! Con quen pretendes ligarte así, miña xoia? Aquí pono ben claro. A seducción baséase en captar a atención do outro e afondar na súa psique. Non entendí ni media palabra. Unha perversión. É todo cuestión de método. Con este curso podes seducir unha tía en menos de 5 minutos. Ai, sí. Pois veña, ímolo probar. Ves aquelas dúas rapazas dali? Tes 5 minutos para ligar con elas. Xa, pero... Coa que queiras, dame igual. Pero non sei... Ai, non sabes, ves, Xorge. O método funciona, 5 minutos. Veña, vou. Evitar as defensas naturais da muller para que non se decate de que a están seducindo. Evitar as defensas naturais da muller para que non se... Parece que non lle vai tan mal. Ala, outro ignorante da materia. Déixame contar ben o tempo, 13 segundos, 12 segundos... Vaya, sobroulle tempo, Non sei. Non deben de proxectar ben a miña personalidade masculina atractiva singular. Ai, Seviñas, o día que vos falte eu... Mira e aprende. Non sabes a que te enfrontas, Fran? É inútil que o intente. Sí, inútil, sí. O que eu digo é un esforzo inútil. Non falo do esforzo, Sebas. Bom, claro, así calquera. Eu semento e recolle. Dieguiño! A niña... Ti e máis eu non falamos onte dunhas cousiñas que había que amañar. Ana, hoxe cancelaronlle 2 pólizas a Martínez. Este é un día deses polos que paga a pena erguerse da cama, así que hoxe non imos discutir, verdade? Tes razón, para que hoxe é un día para levarse ben todo o mundo. Efectivamente. E falando de todo o mundo, tive un encontro moi interesante cos veciños que me falaron de ti, de como leva a comunidade, das cousas que faz e, sobre todo, das cousas que non faz. Así que falando cos veciños, Así me gusta que te relaciones ca xente. Ana, vou facer un par de recados que... Alto aí! Queresme explicar por que non fixeches nada do que eu che dixo? Que sí que o fixen, Vale, non o fixen. As filtracións da auga? É que o fontaneiro non ten nin idea de facer planos. Eu, sen un plano, eu non lle deixo meter as mans a ninguén neste edificio. É lóxico, non? E os da limpeza? Eses tampouco me mandaron plano ningún. E as escaleiras hai que limpalas seguindo unha certa orde. Así compénsanse as acumulacións de apósitos nas esquinas. Xa non che quero nin preguntar polas lámparas. É que niso das lámpadas eu prefiro esperar. Creo que é mellor cambialas todas por unhas de baixo consumo. Dieguiño, ti sí que me estás consumindo a mí. É que hai que ser sistemático, Ana, porque senón é un barullo despois, todo acaba por complicarse. Diego, levamos así 6 anos. A paciencia da xente acaba, se esgota, se confónese. Vale, convocarei unha reunión de veciños para reunirme con eles, porque para iso son as reunións, non? Para reunirse. Mira, agora mesmo vou deseñar o cartel da convocatoria, Se queres, podo che axudar a levar a comunidade? Por favor, Ana. Estamos falando de dirixir un edificio, isto é algo serio, non é como ir de compras. E collo che isto, vale? Estou che ofrecendo axuda. Efectivamente, a lei contempla a figura dun vicepresidente que sustitúa a presidente se este non está presente. Pero como non é o caso, pois, suxíroche que non te metas moito, por favor. Diego, veremos na reunión. Ben, igual levas unha sorpresiña. A xente está moi farta de ti, Diego, moi farta. Falan de que fai falta cambiar de presidente. ¡Ja! Gustaríame ver a quen se lle ocorre presentarse contra min.
Non se trata diso, Diego, senón de que fagas ben o teu traballo. Mira, o mellor que poderías facer é explicar que te equivocaches, pedir desculpas e comprometerte a resolvelo inmediatamente. Estás tola. Iso poñeríame nunha situación de debilidade. Aquí só hai que facer dúas cousas. Primeiro, que deixes de murmurar cos veciños, porque cando queres falas polas orellas. E segunda, teño que ir a esa reunión e manterme firme. Ui, que firme. Firme, firme, vamos. Planeador abajo. La maldad y el terror Koji puede dominar. ¡Vamos todos! Y con él su robot, Mazinger. Mazinger es fuerte y muy bravo. ¡Es una furia! E ti é lo que quere ligar cunha rapaza humana. Cambiei o irmán de Nuria por un boneco do Señor dos Anéis e nin se decatou. Así que con isto pódese facer negocio. Desde logo a xente é parva, Sí, pero os parvos pagan. É increíble que alguén quede aparvado con isto, pero... Só é un intento por recuperar os momentos felices, sobre todo a infancia. E dase en casos de persoas que na idade madura teñen carencias afectivas ou de recoñecemento social. Que o recoñecemento social ven dado por cousas ben distintas, como, por exemplo, a de asumir a responsabilidade de ser presidente dunha comunidade de propietarios. Marcho para a reunión. Sí, eu tamén marcho. Desde logo, a xente sí que é parva. Para que ser propietario co ben que se vive de aluguer, Iso dilo por experiencia, claro. Perdoe, sabe se Francisco Torres está... Fran. Hola, amigo. Tomamos unhas cervexas antes de entrar en materia, É que teño unha reunión coa xunta directiva do banco, ademais non bebo alcohol. Lucy, ven aquí. Que vai ser? Un zume de tomate cun pouco de sal. O sal iodado, por favor. Guapa. Creo que vostede está aquí por isto. Colli Cabuto loita contra o Doutor Inferno para vingar a morte. Iso xa sabemos. Levaba anos agardando. Todo o mundo dicía que era imposible, pero eu sabía que un día ia topar un original do ano 1975. Non tan rápido, En realidade teño que pensalo, que tiven outra oferta Sempre o mesmo. Pasoume igual co álbum de cromos de Orzoway, pero desta vez estou preparado. Canto queres? 100 euros. 100 euros máis sobre o prezo anterior. IBE á parte. 16%. É moi importante ser legais nestas cousas. E con xente así dá gusto, Damo, veña. Perdoa, pero non temos salío dado, temos do normal. Pois non o podo tomar. É que saeme uns grans polo pescozo. Mira, mira. Ui. Marcho. Nós xa nos veremos. Espero que nós tamén nos vexamos. ¡Toñas fuera! ¡Traidora! Diego, tens que ser razoable. Pero como puideches, Ana? Eu destituído, quitaronme a presidencia. A mí non me bote la culpa, eu non fixen nada. Como que non tira nova presidenta, Ana? Por aclamación popular. Eu non quería Diego, o que pasa que a xente sabe que son traballadora, responsable, con dotes de organización. Ala, carallo, esa frase é miña, Ana, quítache má frase, pero como puideches? Non pensaches no que ia dicir a xente, no meu prestixio. Que prestixio. O meu prestixio como xestor. Mira, Diego, non me sexas esquizofrénico, É a presidencia da comunidade de veciños, non da ONU. ¡Ja! Gustaríame a min ver os da ONU aquí neste edificio. Ia me rir eu de Gaza e Cisjordania. Oi, Dieguiño, que mal perder tes. A ver, home, que todo ten amaño. Propóñoche que sexa o vicepresidente. ¡Ja! Nunca! Denantes morto que vicepresidente. Tranquilo, Castelao. A ver, podemos formar un bo equipo, unha presidencia conxunta. Ana e Diego. Un novo talante pro edificio. Ana e Diego xa. Eu rompendo o lombo traballando e ti rañando e levando as gabanzas, non? Home, aínda por riba que che ofrezo formar equipo. Non esperes que che saque as castañas do lume, Ti só metiches nisto e ti vas ter que sair. Estás perdida, pero xa virás chorando e pedíndome que che resolva a papeleta.
Ana! Ana! Onde estarán as croquetas para a cea, Proxectar aura carismática, sensual, macho. Estás máis delgada, pero segues igual de cachonda. Cariño. Hai que ver como está o Changue. Calquera día fogamos entre tanta merda. Veña, Sebas, deixo, anda. Tens razón, outra semana me podemos aguantar. Digo o curso, que deixe o curso. Pero necesito, Fran. É que últimamente estou moi hormonal. Non se me ocorre outra solución. Ai, non? Pois a min sí que se me ocorre, Non. Sí? Non. Veña, Sebas. Se me contratases a min desde un principio aforrabas tempo e diñeiro, Mira, agora podías andar por aí do brazo de calquera calquera rapaza, Veña, eu son amigo teu. Eu que quero é verte feliz. E por iso estou disposto a compartir contigo este don que me deu a natureza. Cal? O de sacar cartos? Non outro. O de camelar, conquistar e namorar as mulleres. Ai, Veña, Sebas, por un prezo de amigo, Ai. Penso ir. Fran Online, o teu titor personalizado as 24 horas do día. É o que vas a forrar en chamadas. Pero non dicías que o de ligar que é algo que se leva no sangue. Dixeches, Sebas, ligar é algo innato que non se pode aprender. Vale. Se non te interesa... Non, sí que me interesa, Fran, claro. Sí? Sí. Vale. Mira, se eu che dou clases, vas ter rapazas amoreas. E mira se vai ser así, que despois vas ter que facer un curso para quitalas de enriba. Ese curso non me vai facer falta. Malo será que non me mañe eu só, Sí, tes razón. E mira, todo isto por só... Estou desesperado, Fran. 199 euros. Prezo de amigo, Carai, gasto máis diñeiro en ti que na matrícula da universidade. Pero non me digas que non aprendiches máis comigo nestes meses que en todos os anos que levas na universidade, Xuliñas, non lle estarás pagando para que... Para que me dé un curso para ligar, sí. Humillante, non? Un curso para ligar? Este? Pero se non ten nin idea de mulleres. Baixe todo pola boca. E ti que sabes? Que teño que saber eu, non me interesa en absoluto a tua vida íntima. Mira, só de pensalo. Curioso, non? O que? O de Lucía, que desde que lle dixeches que andei enamorado dela... Accidentalmente. Desde que accidentalmente lle dixeches que andei enamorado dela está nerviosa, non? Daralle vergonza allea ou algo. Diego, onde van as facturas da comunidade? Ajá. Así que non é tan doado ser presidenta, Así que necesita a miña axuda, Así que... Diego. Pero non te preocupes que non son nada rancoroso. E se queres renunciar á presidencia da comunidade, pois non me vai importar. E máis, esperaba. Diego. Ainda que pensei que terías máis aguante, non levas nin 24 horas no cargo e xa se che fixo grande. En fin, como eu estou en todo, isto era algo que tiña que pasar, redactei un documento para a túa dimisión. Aquí o tes, só tes que firmar. Diego, non penso renunciar a nada. Moito menos agora que xa resolvín case todos os asuntos que ti tiñas pendentes. Non entendo. Xa firmei todos os contratos para reparacións do edificio, de limpeza e de mantemento. Nun día? Resolvín todo o que ti tiñas atrancado desde hai 6 anos, sí. Pero que fixeches, insensata? Cumprir con miña obriga. Non, acabas de incumprir cunha norma sagrada dos xestores. Acabas de ser eficaz. Iso é malo. Catastrófico. Agora a xente vai che pedir eficacia constante. Acabas de poñer o listón no seu punto máis alto. Isto é a fin. Que lle pasa? Que ten moi mal perder. Pero en cuestión de home xa hai moito tempo que non me extraño de nada. Ai, nin eu. Queres creer que agora Fran lle está dando un curso para ligar a Sebas? Cada día están peores.
O día que acabe a carreira de psicología, baste facer douros entre que sair do edificio. O que non entendo que lle podes ensinar Fran a Sebas. Pois eu creo que a Fran iso de ligar non se lle debe de dar moi mal. A Fran? Ai, por favor, Ana, déixame rir. A Fran. Sen todo este tempo non me decatei de nada. De que le tiñas que decatar? Pois que Fran... Fran parece ser que todo este tempo estivo namorado de min. Que? O que che digo? Eu sen sabelo. E logo pretende darlle un curso a Sebas. Xa me dirás o que lle pode ensinar. A ver. Como sabes ti que Fran estivo enamorado de ti? Dixo cho el. Díxomo Sebas. Fran enamorado de ti? Non o podo creer. Por que? Che parece tan increíble? Porque vos levades como o can e o gato, muller. Ai, homes, que non se entende, verdade? E ti en todo este tempo non notaches nada extraño? Muller, pois, que eu recorde non. Fai un esforzo. Pensas algunha vez notaches algunha reacción extraña? A ver... Pero daquela, el estaba con miña mellor amiga. Sí, daquela, pero agora xa non. Non, agora está con Nuria. E está moi namorado dela. Pois a ela non se lle ve moito por aquí. Pode ser apariencia. Recorda que Fran xa che ocultou os seus sentimentos. Igual o segue facendo. Ti crees? Ai, ti saberás. Ai, non, aniña, eu xa non sei nada. Oe, a ti, Fran... A min? Non, nunca. Nunca te imaginaches con el... Xa sabes... Que dis? Ana, por favor. Que carallo me estás contando? Por que me fixeches pensar niso? Agora vou ter pesadelos toda a semana. Xa. Pero agora vas a intentar sacarlle a Fran se segue sentindo algo por ti. Eu non saco nada, aniña. Eu cando descubro fago accidentalmente. Xo sabía eu. Boas. Ois, ti non saberás dun restaurante, é que estou buscando un. Sí, esta casa. Nunca tiveches un mellor, todo gratis? Pero tampouco é que cociñes como Arzac, por poñer un caso, Hola, boas. Estou buscando unha mesa íntima para dous, xa sabe. Unha pregunta, o menú do día como está? Que? Pero vos que pensades, que os cartos medran nas árbores ou que? Pouca vergonza, carallo. Así que buscando unha mesa íntima, E que se celebra? Nada especial. Cos cartos que saquei polo Mazinger, pois vou invitar a Nuria a unha cea. Un detalle. Eu son así, un detallista. Así que o teu con Nuria vai vento en popa, non? A toda vela. O caso é que non dou atopado un restaurante ideal. Barato. Exacto. Ei, Nuria, precisamente estaba buscando... Que non podes vir? O... É porque está desgostado o teu irmán. Un Mazinger. Sí. Estou de acordo contigo. Quitarlle un xoguete a un neno é de miserables. Sí. Non. Non teño nin idea de por que teu irmán non para de preguntar por min. Non. Vale, sí, farei o que poida para atopar un, sí. Creo que teño un amigo que sabe de cousas desas, sí. Veña, Nuria, un bico, Chao. Cacaína. Para variar, Fran? O irmán de Nuria bota en falta o Mazinger. Como Nuria saiba que o vendín, pois déixame. Pois compralle outro. Outro? Era unha peza única, Lucía. Non sabías iso antes de facer negocio con el? Que carallo ia saber? Sempre ten por aí ciscado e resulta que agora é o seu xoguete favorito. A ver, por que carallo un neno de hoxendía lle ten que gustar un boneco dunha serie de hai 20 anos, Onde carallo está Pokémon cando necesitas? Pobre Fran, Co ben que lle estaba saindo todo. E se Nuria sabe que lle roubei, que lle cambiei o boneco, déixame. Non teño que recuperarlo. Onde está a miña xenda? Que? Sacaches de algo? Está toliño por Nuria. Ai, que pena. Pero estas cousas pasan moitas veces. Cando un pode, o outro non quere. Cando o outro quere, un xa non está. Sí, é como cando un tren chega á estación. Uns baixan, outros soben, ou como nas feiras, uns veñen e van, como as ondiñas, van. Sí. Moitas grazas, Ana. Vémonos despois. Estás ben? Claro que estou ben.
Como queres que estea? Uy, a mí no me enganas. Estás dando voltas a cabeza. Podo oír lo ron do teu cerebro. Estás histérica por preguntarlle a Non Falsa lle vou a e preguntar nada, vale? Ata logo, Ana. Xa. Ata logo. Aquí está. A miña xenda. Oiches, Fran? Que? Nada. Non che somos nada, Raúl. Fala por ti. Un día es unha persoa na que todos confían. Un líder carismático e con prestixio. Un membro distinguido da túa comunidade. A comunidade de veciños, claro. Sí. E ao día seguinte nada. Bótante, expúlsante, a mamar. Tase os mellores anos da túa vida e como cho agradecen. Raúl, axúdame. A que? Teño que recuperar o meu estatus. Os veciños non me falan. A muller pensa que son un incompetente, que non sei como sair deste pozo. Teño que ser presidente. Quero ser presidente. Necesito ser presidente. Non é lo único. Atende. Cando asasinaron a Kennedy, a quen detiveron? Aquel pobre coitado de Oswald. É imposible facer 3 tiros tan certeiros cunha arma semiautomática. Pensas que a alguén lle importou que Oswald fora inocente? Non. Porque o que lle importaba a CIA era atopar un culpable para desviar a atención. Xa. En esta historia, eu son o coitado do Oswald. Non, eu son a CIA. E teño que topar a quen que cargue coa culpa para desviar a atención. Sí, ese son eu. Eu son a CIA, sí, eu son a CIA. Porque Oliver Stone tiña razón e Oswald non matou a Kennedy, verdade? Sí. Non saberás nada do asunto Kennedy de primeira man. Moi ben, e agora imos coa expresión 2B. Esa seina. Estivena practicando. Mira. Non, Sebas. Esa é a 2A, a de sair dos problemas coas mulleres maiores de 45 anos, A ver, ás mulleres hai que provocarlles tenrura, non pena. Expresión 2B. Ai, que bonito, Fran. É boa, Sí. Ai. Veña, repasemos. O primeiro paso para ligar cunha muller é... Escollela ben. Sí, claro. Hai que asegurarse de que é unha muller. Que hoxe en día hai moito rebumbio. Hai que asegurarse de que é unha muller, claro. E despois hai que impresionala. E isto é importantísimo para sentar as bases dunha futura relación. Unha relación de superioridade. E despois... Caerlle ben as amigas. Sí. Caerlle ben a ela. Sí. Procurar que confíe en ti. Sí. Pedirlle os Sebas. apuntamentos e devolverllos en perfecto estado. Sebas, a ver. Non debiches ler este curso para ligar. Ti o que necesitas é unha solución drástica. E drástico é o meu segundo apelido. Chamaste Fran Torres drástico. Era unha metáfora, Sebas. Solución drástica. Neste caderno teño apuntadas as frases que, segundo teño comprobado, funcionan para ligar cunha muller. Mira. Se amarte fose verte e verte fose perderte, prefiro amarte sen verte que verte para perderte. Que carallo fai isto aquí? Non, esta non. Aquí está. Onte busquei a palabra beleza no teu dicionario e o teu nome estaba ali. Que iso non é certo. Ou non sempre vai ser certo. E cal é o problema? Que eu non podo mentir. Ai, non podo mentir. A ver, queres ligar cunha rapaza e non podes mentir? Así non imos a ningún lado, Ai, diso nada. Nos fascículos pon ben claro que é moi importante ser un mesmo. Sebas, non se pode ser tan inconsciente. Iso é o último. É que se para ligar hai que mentir, estou apañado. A ver, non é que sexa imprescindible, pero hai que ter en conta que as mulleres gustan os homes sensibles, que escoitan, con certa fragilidade, que se emocionan, pero ao mesmo tempo que non perdan ese punto de virilidade, Está claro que hai que mentir ou ocultar unha parte moi grande da verdade. E ti ligaches así con Nuria? Non. O de Nuria foi distinto, ligómela a min. Pobriña, non se puido resistir. Pero non lle mentirías, non? Fran, mentirlle a persoa que queres é algo moi feo. Xa está, non me rompades máis a cabeza. Xa lle atoparei un Mazinger. Non me rompades máis a cabeza,
A ver, a cousa é moi sinxela de entender. O Mazinger ten dono. Sí, eu. Non, o outro dono. Como que outro dono? Non te entendo. Pois que antes de ti había outro dono. Sí, pero compreino e agora é meu. A ver. O Mazinger, ese Mazinger é dun neno, Un neno que non ten nin 5 aniños. E agora ese neno quere recuperar o seu Mazinger. Comprendes? Sí, pero non. Como que non? A ver... Mira, ninguén máis ca un miserable lle pode quitar o xoguete a un neno. Entendes? Entendo. Que se foda o neno, o Mazinger é meu. Non, tens que entender que o neno... Ti é lo que tens que entender, que tive unha infancia de merda por non ter un Mazinger original. E agora que o teño non penso renunciar ao meu soño. Sí, ter unha Afrodita original. Pago cho triplo se me consegues unha Afrodita do 74. Fran, cantas veces se teño dito que non mesture a tua roupa interior coa miña? Hola. Estás ocupado, pois falamos despois, Hola, lembraste de min? O do outro día, o dos grans. Mira, é que estaba pensando que esta fin de semana é a primeira convención galega de seguidores de Star Trek. Entón, E que? Fan descontos se vas con parella. E con parella de outro sexo. Ata logo. É que teño unha cita no hiperespazo. Noutro hiperespazo. Que non vou. Fora da miña casa. Pervertido! É increíble, Increíble, é máis ca increíble. Ei, espera! Guapo. ¡Funciona! ¡Ay, qué cousa rica! ¡Ay, no! ¡Ay, vai por aí! Podes saber que estás facendo, Seviñas? Ligar. E non hai outro sitio para facelo máis que este bar? Fran díxome que o intentase aquí. Que ao ser un lugar co que estou familiarizado, pois que sería máis doado coller confianza. Home, tamén é un lugar no que xa é suficientemente coñecido, non? Vale, tes razón, son un negado coas tías. Non é que só a ti se che ocorre seguir os consellos de Fran. Pero mira, prestoume a súa chupa da sorte. Chupa da sorte. Seviñas, sorte é que a dera quitado coa merda que ten, Sempre lle funciona. Vale, pois... pois proba con estas rapaciñas, A ver, proba a técnica, Fran, a ver se funciona. É que son moitas. Pois mellor, Sebas, malo será que algunha non pique. Ti crees que... Non. É como estás tan segura? Vasme subir o soldo? Non. É como estás tan seguro? Só non sepas, de apariencia normal. Quizás non me coñezas, pero iso vai cambiar. Porque pensas que non hai nada que rañar. E pasas desapercibido para non me tolear. E mentres tanto ando e mando sempre avanzo. Derrotes as nenas cando amoso meu encanto. Unas na manga, cousa fina. A hora da verdade non hai ninguna que resista. Castigador, castigador, castigador. Ten cuidado conmigo, nena. Castigador. Lucía, hai que chamar a un médico. Ai, Seviñas, que tal? Patético, Lu. Intento ligar e case me mato.
Pero iso se foron dos golpiños de nada, Sebas. Non funciona o método científico. E tampouco funciona o método Fran. Vai ser mellor que me meta nun convento de monxas. Esa é outra maneira segura de ligarse. Boas noites, presidenta. Que tal? Traballando en asuntos presidenciais. Veña, Diego, xa tiñas que ter superado todo este asunto. Vas a estar lallándote sempre. Eu non creo. Agora xa non teño nada que ver coa xestión da comunidade. Agora os problemas vanos ter outros. Sí. Así que se hai algún problema coa comunidade, a responsabilidade xa non será miña. Pero xo comprobarás por ti mesma. Que é isto? Unha convocatoria para unha reunión de veciños? Sí, non terás ningún problema en asistir, pero que digo? Estás obrigada a asistir, é a presidenta. Pero se eu son a presidenta, serei eu a que convoque as reunións. Calquera propietario pode convocar unha reunión extraordinaria sempre cando o motivo estea xustificado. E lembroche que eu tamén son propietario. Non entendo nada, Diego. Iso é porque non estudache a norma que regula as comunidades de veciños. Eu sí. O que non entende é onde queres chegar con todo isto. Explicarecho para que o entendas. Cando asasinaron a Kennedy e a quen detiveron? A Oswald. Pensas que alguén lle importou que fose inocente? Non, porque Oliver Stone fixo unha película sobre el e interpretou nada menos que Gary Oldman. ¡Ja! Diego, estás ben da cabeza? A xente quere culpables, Ana. Tes medo de enfrontarte aos teus electores. Diego, que vas levar coa zapatilla? Xa nos veremos na reunión, querida. Que teñas sorte. Que fas? Nada. Vou para casa. Por qué? Por nada. Ah. Lucy. Que? É que... Que, Fran, ti queres me dicir algo? Non. E ti? Non, eu tampouco. Ah. É o de Nuria, non? A ver, ven aquí. Fran, ti o que tes son remordementos. Pero tranquilo, porque iso é un sentimento intrínseco ás persoas. Enhoraboa, és un ser humano. O que me pasa é que teño medo que Nuria me deixe cando saiba, porque vai saber seguro. Vaya. O Fran que vivía tai ben pouco comigo xa estaría enganando, mentindo, enredando para non ser descoberto. Esas cousas sempre saen mal, Lucy, e con Nuria non quero que nada saia mal. Así que yo voulle dicir. Nin sequera queres que quede co tolo ese, porque está claro que lle gusto. O tolo. Pois iso, que quede con el para que recupere o boneco por ti. Non. Esas cousas sempre saen mal. E con Nuria non quero que saia nada mal, Voulle dicir. Aínda que me acabe deixando. Sorte, Fran! Boas. Como estades todos hoxe, non? Ei, unha rapaza que me fala. Ai, claro, Sebas, é a túa curmá. Estás ben? Perfectamente. Non pensarás que estou deprimido pola miña incapacidade para ligar con rapazas deste sistema solar, verdade? Pois sí que estás ben, non? A ver, creo que é hora de que falemos de muller a muller, De muller a curmanciño. Para empezar, Sebas, tens que esquecer esas técnicas, eses cursos para ligar. E moito máis as técnicas para mocear de Fran. Vale. E que fago? Vouche contar o segredo, vale? O que sempre funciona para ligar cunha rapaza. Bo, pero Lu, que vas a ver ti diso se ties aí unha... Ai, que ties unha rapaza. O segredo, Sebas. O segredo está en ser ti mesmo. Buah, pero ti és unha inconsciente! Iso é o último! Como que é o último? O que sempre funciona é iso, é de toda a vida de Deus. Claro, e agora vasme dicir que as rapazas lles gustan os homes sensibles, que escoitan, cun certo aire de fragilidade, que se emocionan, pero que non perdan ese punto de virilidade, non? Pois sí, moi ben, Sebas, é xusto iso. Bo, pois iso mesmo foi o que me dixo Fran. Fran? Pero Fran... Sí, Fran.
E tamén me dixo que como iso non é posible, pois que hai que mentir ou ocultar unha parte da realidade. Efectivamente, Fran. Sí, ocultando unha parte, ou máis ben toda a realidade, pois... Mira, Sebas, as mulleres non somos parvas, sabemos perfectamente cando un tipo está finxindo. Pois... Fran finxía que non lle gustabas e ti nin te decataches de que estaba toliño por ti. Ese non é o tema agora. E cal é o tema? Pois que o tema é que ti non tens que mentir. Que ti xa és tenro, é sensible. E ademais és auténtico, non tens que imitar a ninguén. Vale, poida que non ligues o que liga Fran Perea. Pero sempre podes loitar por unha relación sincera e profunda. Como a de Sergio e Estíbaliz. Por exemplo. Non podo creer. Non o podo creer. A culpa foi túa por meterte nesta guerra. Pero que guerra, Diego. Estás como unha chota. Tes menos sentido que a cabra da lexión. Ai, a que se pica? Pero que parvada foi esa? Fixeches ver a todo mundo que agora van ter que pagar unha millonada de recibos pola miña culpa. Sí. E iso non é certo. Non, pero a xente creuno, que parvos, non? Todos lían riba miña e ti o único que se te ocorreu foi pedir que te elexisen presidente outra vez. Non me deixaches outra alternativa. Pois agora estamos os dous destituídos e con todo o edificio en contra nosa. Ai, pois agora xa sabes como me sinto eu. Se fixese o teu traballo, nada disto tería pasado. Perdoa, fuches ti a que se meteu a presidenta así tola de todo. E fuches ti a que non soubo facerches fronte ás miñas responsabilidades. Entón eran as túas responsabilidades. Ben, un pouco supoño que sí. Pero, de verdade pensas que o fixen tan mal? Non, home, malo que sería mal non o fixeches. Fixéchelo ao teu xeito que non saíses a peor. Pero tens que recoñecer que afundían a túa carreira como presidenta. Iso sí que foi un bo golpe, eh? Así que un bo golpe, Ana, non tomes a... Mal. Hola, Nuria. Quería falarche do xoguete de teu irmán. Sí, casi vai ser mellor que quedemos para que te explique, sí. Que che avance algo, pois... Ti acordaste da película do roubo do século? Pois... que che fixo moita graza. Pois non sabes a ilusión que me fai. E o que che conto agora tamén che fai moita graza, mira ti. Lucy, isto é unha conversa privada, vale? Xa remato agora. Sí. É que eu... É que ti... Os demais tamén temos problemas que resolver, vale? Nuria, non, era unha interferencia. Fran, escuta. Queres deixarme en paz 5 minutos? Non, Nuria, ti non... É que hai unha mosca aquí. Pero espera que agora mesmo esmago e xa verás como anda máis a lata. Mira, Nuria, é que resulta que o boneco do teu irmán... Pois eu... Fran! Que faz? Corta a chamada. Xo vexo, pero a pregunta correcta é... Por que tens que ser tan marimandona, tan egoísta e tan parva, eh? A ver, non che dixen que tiña que ser un boneco original. Un boneco como... Como a este. Como conseguiches? Pois a forza de estar nun cine durante 5 horas co tolo ese vendo capítulos de Star Trek. Fran, estou chea de xente que saúda así e que fala no idioma Klingon. Quedaches coa parva dese para conseguir o boneco? Home, por gusto non foi. Eu de boa gana me tería teletransportado desde ali, eh? Pero por que me axudaches? Pois para explorar novos mundos e novas civilizacións ata chegar onde ningún ser humano chegou antes. Lucy, estás ben? Non. Demasiado Star Trek, non? Vale. Senta, tranquila e explícame por que carallo me axudaches? Pois para que Nuria non te deixase. Para non verte laiando polas esquinas, porque a convivencia xa é bastante difícil como para iso, eh? Ademais, cando te deixe que sexa por algo máis grave, non? É increíble. Non. O increíble é a capacidade dese home para comer flocos de millo, comentar as películas e meterme man ao mesmo tempo. Este detalliño que quede entre nós, vale? Pobriño, tiña que estar desesperado, eh? Vale. Comentario equivocado no momento equivocado, perdón. Por lo menos cumpriu a súa palabra, non? É de Mazinger. Lucy. Grazas.
De nada. Voume teletransport... Voume dar unha ducha desinfectante. Lucy, que non sei que faría sen ti, O tío ese que non sei como fixo, pero quitoume o sostén. Non sei, Lu, iso de ser o mesmo nunca me funcionou. Intenta cholar unha vez, Xeliñas. Toda a vida sendo el mesmo, e mira como lle vai. Ti reláxate. Ti pensa que estás falando cunha amiga, vale? Pensa que estás falando comigo. Ti postes nervioso cando falas comigo. Cando me botas a man a orella, sí. Ah. Pois agora mesmo vas a falar con esas mulleres tan guapas e vaslles falar con toda a naturalidade do mundo. Enténdesme? Sí. Vaya, este que é o teu método para conseguir que Sebas sexa el mesmo? Moi pedagóxico, Sí, sí. Ti estudabas? Psicología, sí. Mira, Fran, ás veces romper os muros que constitúen os medos e as represións require dun método traumático. Non vai funcionar. Si vai funcionar. Son unha muller e as mulleres sabemos cando un tipo paga a pena. Non podo creer. Que? Non se che correu pensar que as que máis sabemos de mulleres somos as propias mulleres? Non, sempre pensei que era eu. Pois equivocacheste. Por unha vez que me equivoque. Home, con Maite equivocacheste, non? Vale, 2 veces. E con Nuria? Porque falando de non entender as mulleres, eu non entendo como tatura. Con Nuria non me equivoquei, con Nuria estou seguro. Parece que non lles gusta. Seviñas, hai mulleres que non entenden de nada, Estas sí. Sí, esta sí que entende. Que? Que o que non lles gusta de min é o meu sexo. O sexo masculino. É que son lesbianas. Sebas, pois, igual cambiaron de opinión porque están chamando por ti. Oh, que me quererán. Lucy, igual lle piden a Sebas que chas presente. Fran, desta vai coller unha depresión, Sebas, Cuidado que aí ven. Evidentemente non son o seu tipo, pero cállolles ben. Que ti caes ben? Sí, convidarme a unha festa onde só vai haber tías. Tías por todos os lados. Miras para ali, tías. Miras para lá, tías tamén. Tías e máis tías, e despois, outra vez tías. Xa entendemos, Sebas. Sebas, e pensaches que han de ser todas lesbianas? Sí, pero son todas tías. Pero lesbianas? Como ves, Fran, a sinceridade acabou por funcionar. Igual se refería a ti con iso da sinceridade. Por? Sabe que ti estabas toliño por ela. Ai, por que me escapou? Pero o mellor está agardando a que ti chaque o tema para aclaralo. Non hai nada que aclarar. E ademais non vou falar con ela. Non sei por qué, é moi doado, Fran. Ei, Lu, eu estaba toliño por ti. Ai, non me digas. Sí, cho digo. Ai, pois xa me contar a Sebas, é que Sebas é un tipo tan coralludo. Non vou falar con ela, Porque o tema está morto e non o imos resucitar, Ademais, eu estou con Nuria, Lucía está soa e todo está no seu sitio, Se tío dis. Por certo, faleilles de ti, as miñas novas amigas. E queren que te convida á festa. Ai, sí. Sí, cunha condición. Que te apuntes ao campeonato de pulsos. A verdade é que estou mellor así, sen tanta responsabilidade. Alégrame por ter resolto o problema. Traballo nos custou. Pero teño que recoñecer que foi bonito e ata agradablemente durou. Os dous pensando e actuando en equipo. Como unha máquina ben engraxada, como a un matrimonio. É certo. Menos mal que ao final nos amañamos, porque salía horta pola presidencia e a camiño de acabar en divorcio. Era unha bomba de reloxería nas nosas mans. Precisión de reloxeiro foi o noso levando a cabo a estrategia. É certo. Quedaron todos abraiados. Non esperaban que volvésemos á reunión. Quedaron todos coa boca aberta cando lles fixemos a proposta. A verdade, eu non esperaba que aceptasen. O factor sorpresa é moi importante cando queredes acadar un obxectivo. A sorpresa é máis a nosa firme promesa de que non nos imos volver presentar ao cargo nunca máis. Iso sí. Pero o importante é que os problemas da comunidade non nos van volver quitar o sono.
Diego, non sei, pero... Por momentos teño remordementos e penso que o que fixemos non estivo ben. Pois non penses tanto, muller. Agora xa está feito. Non podemos recuar. Se ti o dis. En serio, Ana, eu penso que non é porque a idea fose nosa, pero foi unha idea brillante. Brillante e algo retorcida. É que cando te pos retorcida... Queres ver ata que punto me podo retorcer? É que últimamente aprendín moito nas clases de yoga. Imos facer yoga agora? Era unha metáfora. Queres que pagamos metáforas, Sinto moito, de verdade, Nuria. É que pensei que teu irmán non ia notar que lle faltaba o xoguete e pensei que con eses cartos podíamos facer unha viaxe ou algo así. Non, o boneco recuperou no Lucía. Sí que é un encanto. Pero máis encanto es ti, Non, veña, colga ti. Non, colga ti. Ai, que parva es. Veña. Vale, Nuria, como ti queiras. Sí. Hola, fillo, que tal estás? Ben, mamá. A piques de marchar por unha festa. Ai, sí. E logo que se celebra? O Día do Orgullo Gay. Sebastián, eu non podo vivir neste continuo sobresalto, Que se vai celebrar o orgullo gay. Pero, mamá, tranquila que eu non son... Ainda que igual mía mellor. Como que mellor? Pero, se viñes, que che pasa? Nada. Problemas coas rapazas. Ainda que ao final algo amañei. Vou a unha festa chea de tías. Ollo, Sebastián, Moito ollo. Tranquila, mamá, son todas lesbianas. Vamos a empezar outra vez. Sebastián, estás ben? Sí. Pois ala. Ata logo, Ala, adeus, un bico. Hola. Hola. É isto? Ni idea. Oe, Lu, ti crees que se me fago amigo das lesbianas vanme deixar mirar? Só mirar, sen tocar. Vale. Ei, unha carta da comunidade de veciños. Querida inquilina Lucía, bla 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 bla. Bla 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 bla. Non son precisamente Manuel Lourenzo, A ver, o de bla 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 digo eu para... Deixo. A ver, por acordo da Xunta de Propietarios acaba de ser elixida nova presidenta da comunidade. Alá, que sorte, Lu! A ver, non pode ser, isto ten que ser un erro, Aquí dio ben claro, A min como se dimisa? Eu non fun a esa reunión, eu non son propietaria, eu non podo ser presidenta da comunidade. Isto que é cousa de Fran? Fran non sabe escribir a máquina. Un momento. Esta carta cheira... incenso. Discúlpame un momentiño, que eres? ¡Vilma! No me duele. Monxas. Esa é unha maneira, Nek, é que estaba pensando en se era forma ou maneira. Hostia, yo non fui a colexio. Porque non sou de curas. Vale, tes razón, son un negado coas tías. No, é que ti iso che chocorre seguir os consellos de Fran. Pero mira. Chichi! ¡Tato! Como conseguiches? Ai, pois a forza de estar nun cine durante 5 horas vendo capítulos destas 3. Non sei, Lu, iso de ser un mesmo nunca me funcionou. A ver, Sebas, intenta... Carallo, empezamos ben. Me cachondeo, Es la truc. Aí estamos. Seviñas, hai mulleres que non entenden nada, vale?
Que tarde. ¿Estamos? Con Nuria no me equivoqué, con Nuria estoy seguro. Mismo punto del retoque. Anda la hostia. Por favor, que alguien me explique este final. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó?